Ola! Sabistedes como está todo feito unha merda? Os imos falar das toupas? Non, non imos falar das toupas. Non lles ocultes información. Dilles a verdade. Eu non lles teño por que ocultar nada nas casas. Os imos acabar coas toupas. Non imos acabar coas toupas. Sí que imos acabar coas toupas. Dille o que vas facer, valas matar. E que máis ten? Vonas matar todas. Polo tanto está ben dicir que vou acabar coas toupas. Ai, Dios mío, millas pobres. Ben, viña, noso. Supoño que os amigos que nos estades vendo desde as casas xa probastedes todos os métodos de rematar coas toupas. A máis tradicional é a da espera. As millores horas son as do solpor e as do amencer. Pero non agardedes grandes resultados. Pero que a toupa é un animal moi listo. Toupa sabe cando estar vixiando, entende, Ramona? Pero que vai ser un animal listo? Non digas tonterías, Pepe. Con todo o que fura ela, que a mellor nunha noite fura 2 ou 3 kilómetros. O máis difícil é que ti estes no lugar por donde ela pasa. É máis doado que si toque cupón dos negros, dos cegos, quero dicir. Pero a toupa é un animal moi bo. Sabes, porque... Un animal moi bo. Sí, porque airea a terra, Ramona. Pero que vai airear a terra? Airean as miñocas. A topa no que fai é fastidiar a terra. Iso é o que fai, por iso hai que acabar con elas. Ben, noso. A seguinte maneira de rematar coas topas é a da trampa. Introdúcese o tubo nunha galería de topas xa existente. O tubo ten unha pestana a cada lado que permite a entrada, pero nunca a saída. Así que cando a topa este pensando en que está indo polo seu propio furado, quedará atrapada e non poderá seguir, sin recuar. Miña pobre, é morrerá asfixiada. Ai, Dios mío, que morte tan horrible. Que morte tan horrible? Non ten por qué. O que pode ser ir ti a revisar cada noite a ver se está metida na trampa e collela ti antes de que morra, pero matala ti. Iso o que tens que facer. Ah, que non, quedo máis tranquilo así, Ramona, claro. E non noso. O máis importante é colocar ben a trampa. Para que non se di conta a topa, o primeiro é coller folla de parra para que non cheira a trampa. Despois tapamos con terra para que non vexa a luz. Que malas persoas. Andar asesinando mustélidos inocentes. Meus pobres. Pero, Pepe, non só noso. Depois hai xente que colle ou metelle mangueira toda para que se afoga a toupa. Traidores sin corazón. Ben, metenlle mangueira e afogan durante horas para que a xente... Bueno, tamén hai xente que pensa que as afoga. Asasinos. Tamén nos hai que empregan o de botarlle veleno. Pero a mí eso xa non me gusta porque contamina a terra. Ai, e vai a outra hora, que se volveu ecologista a recarar. Ben, pero como vos dicía ao principio do programa, eu prefiro o método definitivo. Pepe, fai o favor, un momentiño. Ala, xa rematamos coas toupas. Moi ben. Isto non é contaminar, claro, non?
E non é eso que decide airear terra. Ah, moi ben. Ui, Manchaste aquí un pouco. esto nada. Teño el río de Irabar.